Supoño que non vos conto nada novo se vos dijo que os últimos xogos de Pokémon, Scarlet e Violet, están baseados na Península Ibérica, mas sabías que Galicia tamén aparece varias veces ao longo do xogo? Neste vídeo mostraré en que formas aparece representado nel. Na verdade é que temos de todo, desde detalles lingüísticos nalgúnas traduzóns, até conceptos que tomaron para algúns Pokémon, como pode ser Graveyard, o amável cansiño que se mostrou antes da saída do xogo. A súa entrada da Pokédex en Violet en inglés dinos: presta ya máis mínima tensión e seguiralo toda a túa vida. Un toque bastante arrepiante. En castellano, dinos no mesmo xogo que absorbe enerxía vital de quen este aperto. Se sumamos o factor da súa candea, deixa verse en dúbida que este pequeno pastor catalán está baseado na Santa Compaña. Este é o único Pokémon que poderíamos vincular a algo galego. O resto serían xa moito sobre analizar. Por exemplo, hai moita xente que considera que Scoville representa a frase tradicional de que os pementos de padrón uns pican e outros non, mas por moi intensiva que fose a investigación que Game Freak fixo, non creo, é simplemente un Pokémon Hydra Chili. No referente ao mapa onde debería estar Galicia temos… un lago? Sí. Galicia é un lago, exactamente o Lago Caseroia, que en castellano traduxíose como Lago Casola, indubidável referencia ás casolas. En numerosas traduzóns mesmo vemos referencias ao galego, no mesmo castellano temos Pueblo Mestura ou Pueblo Alforno. Esta referencia tamén está en inglés, xa que se chama Alfornada, e en francés Alforneira. E máis ao sur, nestas dúas linguas temos Porto Marinada, que tamén pode ser unha alusón á palabra Porto ou directamente á cidade do norte de Portugal con este nome. Noutras linguas temos detalles como os seguintes. En alemán, a vila, coñecida en inglés como Los Platos, traduciuse como Pratolido, que mistura a palabra prato con Toledo. En italiano, Medalli e Mesturia, que inclúe a palabra mestura, como en castellano, e Asturias. Tamén o norte de onde debería estar Galicia vemos o Bosco Torrado, que, estando neste lugar, pois poderíamos supor que tamén é unha referencia a nosa lingua. De volta co inglés, as especias que temos que recoller con Arwen son chamadas Herba Mística, aínda que penso que isto probablemente sexa máis latín que galego. Ademais, non deixa de ser só unha excusa para chamalas AHM, ou seja, Hidden Machine, as antigas MO. Na localización española vemos a segunda personaxe en ter un nome galego, Price, o líder de tipo planta, por se alguén o pregunta a primeira Emilio de Pokémon Branco e Negro. E nos referentes personaxes que o neno señorito do Team Star se chame Ortega é moita casualidade, non? E para acabar, como dato así cómico, como xa dixera no primeiro tráiler do xogo, na casa de protagonista hai un prato de sargadelos. E este foi todo o vídeo. Sen que puido ser algo curto, mas tampouco é que haxa moito de onde sacar. Se vos vistes algunha referencia máis que eu non captara, podedes deixarla nos comentarios e mesmo se xuntas suficientes podría facer unha parte 2 deste vídeo. Ah, por certo, desde esta semana Lilium ten servidor de Discord, así que se te queres unir, deixo aquí a lixazón na descripción. Vémonos na seguinte. Deica el ojo.